As noticias máis parroquiais chegan esta semana á única vila que ten o mellor río galego, o Verdú, e que incluso chegou a ter unha playa fluvial con bandeira azul. Estamos en Reboredo, concello de Ponte Caldelas. Últimos días de bo tempo, os habitantes de Ponte Caldelas aínda poden facer uso e desfrutar da calzada. Por certo, está aberto o prazo para solicitarlle ao concello os composteiros. Imos coas noticias. Conchita, a galiña máis famosa de Galicia, finou hai uns días polo ataque do raposo. Esteban, o seu compañeiro de vida, pídelle ao concello o loito oficial. Conchita morreu por non levar o seu coñecido chaleco. Entrou e arrasou con todo o raposo. Ningunha tiña chaleco. Se hubiéramos posto chaleco non sabríamos que podía haber pasado. E nada, entrou e arrasou con todas. Era unha galiña moi querida en Galicia, en España, e bueno, pois estamos bastante afectados, a verdad. Queremos declarar aquí polo menos un par de días de loito oficial, e nada, os que somos os cuidadores, pois que nos den algún tipo de subvención polo loito. Descanse en paz, Conchita. Por certo, un saúdo para toda a súa familia, en especial a súa tía Manola Choca, que está moi nerviosa polos ataques do raposo e deixou de poñer ovos. Denuncia social. Laurentina de Castro Barbudo encheu o tanque de gasoil da súa casa por medo que o camiño de acceso se derrube. Di que a ambulancia pode ser que non pase en caso de necesidade. Xa se avisou ao alcalde, pero aquí non vou arreglar o camiño ningún. Xa mandei vir os asaios outros días porque estaba a ver que o camiño baixaba todo para baixo e despois non tiña por onde mandar vir. Que faja como queira, como lle di a ela gana, pero claro, o camiño arreglado e do resto máis nada. Ten gasoil para 3 anos nese tanque. Unha veciña de Ponte Caldelas denuncia que a súa veciña ten un galpón que cheira demais. Leva moitos anos chamando a atención das autoridades. Tengo los galpones de esta señora situados a 90 centímetros de lo que es mi propiedad. Me encuentro que además de los galpones tiene una arqueta por la que salen aguas fecales, restos de excremento y que recorren los muros de mi propiedad. Yo estoy muy desesperada, no puedo recibir gente en casa y yo quiero una solución. Quiero que el alcalde me atienda. Estamos muy cansados. Vemos que es una lucha que al final no tiene solución y por eso he recurrido a la prensa y a la televisión. Pechamos este informativo teleparroquial dende o corazón da festa da Troita cun refrán popular galego. A Troita e a mentira, canto maior, tanto mellor.